En Galicia comemos cousas moi curiosas, dende logo. En Comes ou Pagas buscamos ir un poquinho máis aló, coñecer esos retos desas cousas que tamén se comen e que o mellor non sabemos. Para iso buscamos retadores. Hoxe temos dous moi interesantes. Por unha banda, un gran líder da comunicación, un animal radiofónico. E por outra, un cronista dun pouco desos mariñeiros que tanto nos gustan. Pero o que a mí me ten intrigado é o que imos a comer hoxe, ou o que imos a probar. Aquí xa sabedes que ou comes ou igual pagas. Por exemplo, lumbrigante... Hombre, iso cun arrociño. ¡Vivo! Está. Non, vivo. Con que vivo? Non, non. A pelo. Isto que é? Iso guacamole. Emocionado. ¡Oi! Casi me topo dedo. ¿Qué? ¡Qué bonita cocina esa japonesa! ¡Traja! No. ¡Traja! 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 ¡Oh! ¡No pasa nada! ¡De poco sirve! Emocionante. Lo de humor argentino me mantiene ahora. Guacamole, decía, ¿no? Sí, rapaces e rapazas, estamos en Vigo, unha grande urbe onde seguramente imos a topar cociñas de moitos países. Pode ser unha boa cidade tal vez para comezar con noso primeiro reto en Comes ou Pagas. Primeiro, teño que coñecer o meu retador. E ese retador é un xornalista deportivo destes de raza, animais de radio. E el seguramente me vai a propoñer algo curioso e interesante. Imos a coñecelo. Don Jacobo Buceto, moi bo día. Home, José Manuel, que tal? Eu viño buscando aquí o meu retador. O rei dos retos, eres claro, agora, contárome. É o que me toca, eh? No, pero... Podía ser pero o rei... estás seguro do que estás a facer? Non, sinceramente non. Primeiro teño que saber cal é o reto que me vas a propoñer, entón despois xa verei se si estou preparado ou non estou preparado. Non, eso non vale. A ver, dame algunha pista, de que vai o reto? O reto é... vivo. Vivo estou eu, esta... mas estás ti, comer vivo na mesma frase non. Sí, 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 sí. Outro convidado tamén está vivo. Por exemplo, lumbrigante... Hombre, iso cun arrociño. Vivo está. Non, non, vivo. Con que vivo? Non, non, a pelo, sen nada. Cuidadinho, eh? Bueno, bueno, o sea, eu non vou a rendirme xa de entrada, eh? O sea, que estás aquí, un agasallo. Un agasallo. Eu veño a falar do meu libro, que dicía Paco Umbral, eh? Xa, ves, xa empezamos ben, cun agasallo. Esto, estás ben... estou en chantaxe emocional, non? Oye, e xa que levas tanto tempo pois polo mundo do fútbol e polo mundo adiante, non? Porque o fútbol é o que ten, non? Sí. Podes estar nun campo de fútbol en, non sei, en Calatayud, como podes estar de repente no campo do libro. Claro. En todas estas viaxes, non chego a preguntar de fútbol. Foi a cousa máis rara que comiches? Bueno, eu creo que cando estivemos en Ucrania, de repente estábamos pola noite, hai que ir a cenar a un sitio, non hai que comer algo de aquí típico. Nos metimos nun lado destes clandestinos, que era unha cousa estrana. Estaba unha boda, un órgano aí tocando, 20 persoas, e do outro lado estábamos nós. Entón, unha carta en cirílico, o menos sabía inglés, isto. Veña, trae. Non podes meterte nunha boda improvisada. Exacto. Sin saber o que pon en la cara. Cirílico, ver, no, no, no. Eu creo que... E senón sempre nos quedou haciendo bocata, eh? Porque bocata, o fútbol sin bocata, que sería? E se estás, en, por exemplo, en Rumanía, en Croacia, en Ucraina, hai unha cousa que non falla, que é o escocés. O Mac, non sei canto. Sí, efectivamente, eso sempre está. Sí. Bueno, pois eu quedo mentón coa copla do bicho ese vivo. Lumbrigante, pero, vivo. Mira, xa que teño aquí o tema ese... Que hai un sitio, que sí, espectacular. Sí, sí. Pois me vou ir aí a saber un poquinho máis disto, porque non sei se me estarás metendo nun embolado. No, sí, sigue dándolle, que despois nos vemos. Aquí está o asallo, ¿no? O meu libro, eh? José Manuel, vamos, traballa. Mentalízate. Sí, sí. Esto vai ser duro, tocar, eh? Pagar a ti, xa verás. Bueno, bueno, xa veremos, xa veremos quen paga. Rapaces e rapazas, non pensedes que estou facendo unha pausa no meu día, nin moito menos, bueno, que tamén, pero é que o que estou facendo aquí realmente é que estou preocupado. O que me toca dentro dun ratiño, será fora tan complexo como aprender a utilizar estes dous paíños. Probar un lubrigante vivo. E digo eu que se teño que probar un lubrigante vivo, terei que coñecer a que mo vai a manipular. En todo caso, a ver se me atopo por aquí dentro neste restaurante xaponés a un Hirohito, un Son Goku ou algo así. Imos a ver o que nos agarra. Goku, Sayonara, Origami... Estaba buscando cociñeiro xefe. Ha dado con él. Tienes o cociñeiro xefe, pero vamos a ver. Pero va a agardar a toparme. Pero ti non eres xaponés.
Tú tampoco. Non, evidentemente non, son máis ben de aquí da terra, pretiño ademais, de aquí da praia de San Mir. Sí, ajá. Sí. E vamos a ver, ti onde eres? De Bahía Blanca, del sur de Buenos Aires. A ver, eu veño a un restaurante xaponés e me atopo con un arxentino. Non sei, non sei encender fuego para asado. Eu polo que veixo o tema da cociña xaponesa, isto aquí pouco chollo lle dá, saber. Sí, la verdad que dá pouco trabajo. Isto é cociña para cómodos. Sí, sí, básicamente sí, por eso empecé a estudiarla. A ver, eu estou preocupado por Dios. A mí eso de comer algo que se move, sí, xa me ten así como un pouco tenso. Claro, ter que tomar un bicho, claro, que estáse movendo aí aínda cando o metes na boca. Como las ostras. Claro, claro, non visto así, claro, é certo. É que moitas veces o millón non vemos esa cousa, non? De decir, oye, pois ti estás comendo unha ostra, bueno, de o limón e está viva. Claro. Ou cando botas esas nécoras a... E las festejas. Claro, claro. O sea, e se non estuviera viva, la desecharías. Claro, o que pasa é que aquí, por exemplo, non é habitual que comamos, por exemplo, un lumbrigante que se move todavía, ¿no? Culturalmente, non estás preparado para comer eso. Isto pode se comer con unha venda posta nos ollos ou algo así, non? Digo eu, se puede, se puede. Por tema de impresión. Se puede, sí, se puede, se puede. Claro, se puede. Que, pero non, que igual me colas... Se puede comer como quieras. Claro, igual colasme outra cousa non quero eu. Oye, bueno, e que outras preparacións facedes aquí, Andrés? Eso é lo máis raro porque se hace bajo pedido e clientes moi especiales. Pero normalmente a gente pide máis, mucho máis sushi. E desde que nosotros abrimos hace 6 años, las comandas han ido evolucionando mucho. Cada vez la gente está más acostumbrada, sí, a sí, comer sí. Cada estas vez es cosas. Menos novedad y cada vez es más habitual. Sí, señor, yo estuve aprendiendo mucho contigo. ¿Esto qué? Eso, guacamole. ¿Guacamole? Esto sí. Que se hace con... ¿Puedo probarlo, no? Con aguacate, claro, claro. Emocionado. Qué bonita cocina japonesa. Mima. Ahora que comer. Hombre, eso no es una medida para probar, ¿eh? Eso es comer. Ahora entiendo. Es emocionante. O de humor argentino me falta ahora. Guacamole, decía, ¿no? Un poquillo de agua, por favor. Ay, Dios. ¿Esto qué es? Por cierto. Wasabi. Se usa para eso, ¿eh? Se usa para que pique. Sí, sigue trabajando, ¿eh? Bueno, yo no sé si quiero marchar antes de que venga. Sí, yo creo que sí. Estoy pensando pero a dar una vuelta, tomar lo fresco. Ay, Dios. Pero íbamos a tomar lo fresco, mejor. Si no, lo fresco, ven, mira. Bueno, bogavante no había, pero langosta sí. Aquí le tiene. Bueno, ¿quién proba primero, Jacobo? Aquí, okay, creo que tienes que hacer los honores, ¿no? Sí, claro, no, o valiente eres. Tiene que me proposo reto, tal, claro, tal. Claro. ¿Qué vas a hacer? Que me está a mirar. Sí, entonces, nunca hay que ver. Es que mire para mí, ¿no? Claro. Voy con mayor así. A ver, vale, que ya daba, va, un poco, daba un poco de yuyu. Vamos a darle, a ver. ¿Y con algo así? ¿Sin más? Esto cómese así, ¿verdad? Sí. Un poquillo de lima. Botella de lima. Lima, sí, ¿no? Sí, mejor. A ver. Vamos a ver. Botella de lima. Traes, ¿eh? ¿Cómo ves? Jacobo, esto... Pensa manía, ¿no? Pensa o sea, si esto paga y se está. Eso, menos no hay problema, no... paga y se está. Sí, claro, no, claro. Sí. No, no, tranquilo, búcomelo. Búcomelo. Vas tomando. Uf.
José Manuel, responde. Si estás bien, responde. Levanta mandereita o algo. Hay wasabi. Wasabi. ¿Qué tal? Complicado, ¿eh? ¿Eh? Esto faise complicado, ¿eh? Todavía no lle... ¿Ton planto así como los concursos o no? ¿Quieres pagar? ¿Quieres pagar? Dalle. Ven. La textura es brutal. Sí, ¿no? Sí. Y hay que comer, ¿no? Bueno, a ver, hay que decir que curioso, ¿no? Porque estamos acostumbrados a unas texturas... Mira, mira, mira. Móvese, móvese. Mira, mira, con limón. Sí, este contraeus así. Sí. Es como un caracol, ¿no? A ver... A ver, o sabor... Claro, o sabor é rico, é rico. Sí, é certo. Pero a textura, non? Claro, a textura. Que o problema que eu creo que temos son as texturas. Outra, sí. Antes falaba con Andrés, decía, claro, o sabor realmente é máis suave. Sí. Do que sería, por sí. exemplo, cocido, non? E pensar que eu lle botaba bronca a miña nai cando non facía de todo os langostinos. E me estou comendo un super langostino gigante cru. Isto... Vamos a dar. Pero o segundo pasó mejor, ¿eh? Sí, sí, sí. Yo sí, creo sí. que el tercero ya... Sí, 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 sí. ¿Eh? Veña, vai, veña, vai. Ahora hay que ver quién va a pagar, ¿eh? Tú verás. José Manuel... No, no, no. ¿Por qué no estamos mirando para ti? Claro, no, no. Por eso cambié. Mira, mira, este otro fútbol. Este, mira. ¡Ay! Este o que paga, este o que paga. Eso que mal no lo sabe. No. Pero querido Jacobo... Pero ese incluso ya está para coger pan y sí, hacer sí, sopas, sí, sí. ¿Eh? Yo sinceramente no puedo. ¿Cómo que no puedes? No puedo. Tengo el problema de que estoy viendo esa cabeza y mirando para mí, notando esa textura, no puedo. Y está bo, pero no puedo. Fállame el subconsciente. Qué bonitos ojos tienes debajo de esas dos cejas. Debajo de esas dos cejas, qué bonitos ojos tiene. Ellos me quieren mirar, pero si tú no los dejas, pero si tú no los dejas, ni siquiera parpadear. La cuenta, señores, ¿quién ha chantado? Ah, a conta, perdeu, claro. Perdeu. Arrugaste. Sí. A ver, tanto como arrugar... Sí, mira. Que viña oxe pouco... Xosé Manuel, fagoche un dous por un. Que? Dous langostas agora. Comes dous langostas e pago eu. Deixete de historias, traeme a conta para acá. Ven, como que irás. Oye, non, de verdade. A experiencia sí. espectacular, Andrés. Un gustazo, ademais... coñecer as cousas dende detrás que é o que interesa. ¿No? Este explica moi ben, Sí. É un cachondo mental. ¿Podrías traerle un poquillo de guacamole aquí, o compañero Jacobo? Bueno, tengo, tengo, sí. tengo. ¿Me das guacamole, por favor? Vas por un poco guacamole. Venga. Fantástico, fantástico. A ver, a ver, a ver si ya ves... que se enamoró de ti. ¡Ay, Dios! ¡Ten fuerza! ¡Ay! Mira, un apupo. Un apupo que un gasterópodo... ¡Casi me papo dedo! Impresionante. O sea que esto va uno a comer. Una solteira, cuando os viúmos se casaban, ¿no? Facíanse cornetadas. Ah, que está rico. No solo de pan vive el hombre. Claro, claro. ¿Qué ten esto? ¿Qué? Este aparte es dura, ¿no? Claro, bueno, vale. Igual voy a probar que ablanda, a ver. Veña, traja, no, no, no. Traja. Traja, traja, gracias. Traja. Sí, rapaces e rapazas, hoxe estamos descubrindo cousas que se poden comer que veñen do mar. Bueno, algunhas incluso tal cual veñen. Pero tedes que pensar que non todo o que sai do mar se pode comer. A ver, plástico, por exemplo, é mal. Tamén tiralo, Polo tanto, se non queredes levar algún que outro susto con esas cousas que saen do mar, o mellor é descubrir uns consellos. Os nosos primeiros convidados son os crustáceos. As langostas, bogavantes, tentolos, os podemos atopar vivos. O mellor consello que podemos dar é darlles un bo baño de auga ben quente, isto é, cocelos, para evitar sustos. Outros que podemos atopar son as cigalas, gambas e similares, que se venden frescos ou xa precocidos ou conxelados. Se non é así, antes de comelos, tamén hai que cocelos.
Pero se comanos, vas a probar un destes vivos. O mellor, como no noso caso, é asegurarnos da súa garantía de orixe e que foi correctamente tratado en todo o proceso de conservación e manipulación. No caso dos moluscos bivalvos, como poden ser as ameixas ou os mexilóns, se os mercamos vivos teñen que estar pechados. E se están abertas e non podemos pechalo, o mellor é desbotalo e non correr riscos. Todos os mariscos que veñan dos furtivos, ademais de ser unha práctica ilegal, son moi perigosas para a saúde. Mellor non arriscarse. Así que lembrade, o mellor para consumir este tipo de produtos é sempre conxelar os mariscos unhas 24 horas para matar os parásitos. Mellor consumir todo cociñado que nos librará de sustos. E, sobre todo, asegurarnos de que coñecemos a procedencia e que cumpla coas normativas. Sí, amigos, en Comes ou Pagas non escarmentamos. Tivemos xa un reto relacionado co mar e con algo vivo. En fin, imos a comprobar outro novo reto. Os pescadores comían nel, pois, a eito. Agora xa é unha delicatese. Imos a coñecer un tolo maravilloso que hai aquí en Aguarda a ver o que nos quere propoñer. Cal será o reto? Imos a dar. Don José Antonio Urix. Hombre, encantado. Como estamos? Pero mira, tuteame porque se non xa non sacamos nada en limpo, eh? Ademais vou te invitar un viño da nosa terra. Xa nos empezamos... Un viño, claro. En Galicia, sabes que as conversas ten que ser detrás dunha tapa ou dun viñiño. Un viño aquí porque a mí me dixeron que me ibas a retar. Sí, a ver, claro. Cuidado, eu sou un tipo valiente, eh? Sí, sí, eu tamén, eh? Non me achanto, con calquer cousa, eh? Mira, algo hai xa, mira, berberechiños, mira. Agora xa pode retarme con que algo espectacular, mira, un apupo. Un apupo que é un gasterópodo. Por certo, no... Isto se come? Se come. É unha delicatese en iso. Uris, está ben que me rendes, pero non que me vacíes. Isto, a ver, isto de toda a vida é para... Claro. Imos coitar este o mar que temos aquí na Guarda. Os mariñeiros, pois, traían uns cuantos pa casa, pero os demais botaban os fora porque se cabreaban. Rompía as redes e logo sabes que iso custaba. Eran pobres e o mellor interrumpía dúas ou tres pezas de trasmallos que tiñan que quedar na casa porque estaban rotos, non? Bueno, logo nos anos 60, que pasa? Alguén se debou de catar. Dixe, bueno, vou probar e tal, e empezaron a preparalos, primeiro a nivel palleiro, e dixe, coño, isto está bo, e como preparamos? Coño, pois preparamos desta cousa e tal, entón xa empezou a velo xa nas tabernas típicas que había aquí. Eu teño que vir aquí outra vez, pero sí, para estar o día entero contigo. Sí, sí. Pero aquí veño un reto. Exacto. E veño a probar os apupos. E xa sabes. Sí. Aquí o comes ou pagas, Sí, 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 non. O xa sea, que o que non o coma... Eu encantado de invitarvos, ademais de levarte a un lugar, como te dixen antes, un restaurante que se chama Chupa Ovos na Rúa da Roda, que é outra rúa da Guarda emblemática. Oye, se llámolo reto. Como? Espera, que vou botar un pouquiño, que isto está moi bo. Claro, está rico despois. Esta é a nosa gasolina. O reto feito, A comer a pupos ou seno chupa. Brindamos para que cando salga se te marche da Guarda, me digas, Uris, chapó. Pois por eso brindamos. Veña. Por os apupos. Por os apupos. Casa Chupaos, seguro que a curiosidade vos está chamando tamén igual que a min. Detrás deste nome ten que haber seguro unha historia. Imos a coñecer. Loli, bons días. Hola, bons días. Que tal? Como estás? Bueno, eu veño aquí a visitarte. Dime. Veño a visitarte por outra cousa, pero eu non podo evitar esa curiosidade e para evitar que a miña mente perversa pense outra cousa. O chupaovos, que é iso do chupaovos? Meus pais tiñan un can que se comía os huevos das galiñas. Pois meu pai dicía, este cabrón xa come os huevos. Entón os clientes empezaron a dicir, a chupaovos o can, e chupaovos quedou. Bueno, eu veño aquí outra cousa, que estou mirando de reollo, non podo, xa me estou poñendo malo. Por que, home? Veño a falar dos sapos. Se miraras unha de minifalda, non te poñías claro, igual non poñía esa cara. Isto que sae por aquí son os sapos. Sí. ¿No? É como as caracolas, hasta ten corniños e todo. Está vivo. Está vivo. Pero isto cómese de verdad. Claro que se come, todo se come. Dios, pero mirade que color ten. Cousa máis estrana.
Esta carne de entrada é dura, non? Sí, é dura, se a coces pouquiño é dura. É como o pulpo, se o quitas antes de tempo, a textura é dura. Pois isto pasa exactamente igual. E isto agora é unha delicatese, porque é moi difícil conseguir. Hombre, ¿no? Pois sí. E a xente que lle gusta moitísimo. Bueno, xa verás despois a mí, xa veremos como é a cousa. Mira, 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 volve a salir, mira, mira, mira. A ver, se dades... É que se enamorou de ti. Ai, Dios, ten forza, oi! Casi me papo o dedo. Impresionante. O sea que isto vou no comer, sí. Bueno, sí. A ver. Tambén quero que probes este bizcocho que fixen. ¿Bizcocho esto? É un bizcocho, sí. Mira que bonito é. Tú proba yo. Bueno. Qué escrupuloso este chaval, no salí. Que está rico. Cuidado. Bizcocho, non, pero ten así un toqueciño doce, non? Que ten isto? Home, se te dixera co que estaba feito, igual non o probabas. Está con sangre de porco. Que? Veña, traja. Deixa, gracias. Pois pues, leva pan, leva sangre do porco, leva especies, leva azúcar, leva anís. Bueno, veña, outro toqueciño. Ah, mira como te gustou, ves? Igual vou tentar borrar a sangue da cabeza, eh? Nos vemos un ratiño, e me vou sentar vale. Como dís. Prepárame este ben. Eu mental vou preparar os sabores. Disimúlamo para o outro xeito, a ver si me... Non te preocupes, que vale. Vas a comer todos. Nos vemos agora, eh? Hasta luego. Bueno, Luis, xa estou aquí. Hombre, ahora sí que xa sei, se estou informado sobre os apupos. Sí, señor. Que eu chamei toda a vida caracolas de mar. Caracolas de mar. Quero que a ver se me aceptas o reto de probar, catar pero ver, esta delicatese en galega. Se acepto o reto, pero si eu son un valiente. Dios! Sí, ¿no? Aquí somos así. Bueno, como pues, pagas... A ver, sí. A ver, vamos, que... Hombre, regalo cun albariño, hombre, que iso é un pecado, non? Déixame beber albariño, porque a ver se dou baixado. A ver se dou baixado, que teño que baixar. Isto xa é demasiado luxo, xa. Isto non será unha broma, non? Realmente os apupos se comen. Aquí tedes os apupos. Hombre, mira pa isto, mira que aspecto. Pero mira que aspecto ten isto. Se pode servir. Bueno, por favor, sírvame vostede. Saca a servilleta de aí. Sí, eu non quero que me tutees. Espera, por favor, que... Esto, pero mira que colorciño. Sí, pero bótate ti tamén, eh? Sí, no, tamén, eu... que aquí non vai colar. Bueno, xa sabes que aquí hai que repartir. Que eu quería, vamos a ver. Sí. Eu quería que cumprir o reto, que cumpriras o reto. Claro. E logo o que sobraba, mo papaba eu. Claro. Sei que me vai gustar. Sí. Aquí ou comes ou pagas, xa sabes, non? A ver, que non vas a meter unha tallada desta xa de golpe. A ver, sí, mira. Non, claro. Este é a parte de dianteira do apupo, mira. Entonces isto, colorciño que bota a cebola. A salsiña. Isto é unha auténtica delicia. Claro. Isto é, ademais está blandiño, está no seu punto, está algo fora de serie. Non venderás a pouco. Que va, hombre, non vendo nada, eu estou xubilado, xa. Eu que vendo é historia. A ver. Un poquillo de pan. Pan, sí, pero de pan, non só de pan vive o hombre. Claro. Este a parte dura, non me... Claro. Bueno, vale, igual vou probar que a blanda, a ver. Si está moi blandiño, moi blandiño. Pero sabes o que pasa? Que estou pensando en cando o vin antes que se movía, e me case me papa o dedo. Que va, nada, hombre. Iso comen estrelas do mar. É certo que ten unha textura curiosa. Sí, a ver. Que lembra un poquinho eso do polvo, ¿verdad? Sí, porque é un molusco, claro. Quero decir que, bueno, sorprendente si cabe, sí. ¿No? Seguiréis sin comermos caracoles, pero eu as caracolas, neste caso os apupos, igual se empezo a aficionarme. Miro, hombre, claro. Veña, que hai que rematalo. Teño que decir sinceramente que non están nada mal. Non está nada mal, ¿eh? Eu recomendo que o que teña oportunidade, que o probe, porque isto... Uy, esta é a parte que menos me gusta. Bueno, amigos, hola, aquí Loli. Vos traio a conta. A ver, Loli, antes de nada teño que explicarte unha cousa. Ti xa sabes que este ou comes ou pagas.
o que non come, para. El tamén comeu. Que, sí, pero este mandaba, andábame liando para que lle contestara as preguntas para que deixara de comer e comer. Comín eu máis. Eu non quero forzarte, nin quero, en todo caso, levarte a tomar unha decisión, pero sí, quería informarte, polo menos, que sepas. Bueno, pues mira, a mí que... non me importa, con tal que me paguen me da igual. ¿Sabes? Pero final... voulle pasar aquí, Uri. Ai, para. Porque é tradición. Esta é tradición aquí, que o que vende fora ven invitado. Claro. Bueno, pues eu creo que o mellor de todo, querido Uri, sí. Por arriba de todo, que foi un placer por ter estar contigo, un retador como a ti, e brindar por esta fantástica muller. Hombre, o merece, o merece. Loli, vai por ti, Por vos. Ti rapaces e rapazas, se me vira a miña boa, a bronca que me iba a botar, cando lle dicía que me fixera ben a carne, se ve a lagosta que provei hoxe cruda, que me vai a montar. E tamén probamos unha cousa curiosa, eses apupos, caracolas de mar. Ainda lembro como me papaba o dedo. En fin, que bueno, conseguín un reto, outro non, pero de eso se trata. Ou comes ou pagas, é o que nos queda. E ademais coñecín a dúas personaxes delita. O amigo Jacobo, que me regalou o seu libro, e como non, o Uris, que como eu, non cala nin debaixo da auga. Bueno, é o que ten, temos que haber xente así tamén. Estamos agarrando novos retos. comesoupagas@gmail.com. Aí nos mandades e nos alaímos. Gracias, majete. E que me faltaba postre. Este non está vivo. A pupo. Estamos listos? A sensación de que se move. Sí, as veces, sí. De que se move, O vos que podes masticar los dos lados. Sí. No, como es el sol. No puedo, un momentito. No voy a colocar la cosita. A posibilidad, cabezota este hombre, probo guacamole. O a merdiña, como el chama, o sea, os defeitos, e logo tal. E dis, coño, isto está bo. Foi un subconsciente, unha cousa, vaise má mirada.